día 12 de xaneiro, aos 21 días xustos de que a galiña se me deitara, temos pitiños, aínda non os mirei, vou nos a mirar a canda vos, porque abrín a porta, e só os escoitín, ai, ese pechín, non sei moi ben que facer. Bueno, voulos a enseñar, claro, vámonos a ver, todos á xunta, Ai, que eu estou escoitando un pitiño aí, Enséñanos os pitiños. Ai, que temos por ali? Ai, por favor. O que teño aquí? Ai, que guapiña miel. Ainda están nascendo, pero xa ten 4. Pero un debe de acabar de salir do que está todo un molladiño aínda. Así que vou na deixar tranquiliña.